Que vamos falar, como decía, do caso concreto do accidente do Prestige, o accidente de Marea Negra e a súa implicación na costa galega, esa afectación que aínda ten consecuencias hoxe en día. E o primeiro en falar vai ser o xornalista Xosé Manuel Pereiro, que foi o presidente do Colexio de Xornalistas Profesionais de Galiza e que ten unha historia viva do que pasou naquel momento e para facernos unha radiografía xeral, e pido brevedade porque somos moitas e moitos, así que tes a palabra, Pereiro. Pon en marcha. No, digo o reloj para que non me pase. Sí. Ben, moitas grazas a Ana Miranda e ao BNG por estas xornadas. Moitas grazas tamén ao Grupo Os Verdes Ale por coorganizar esta rememoración do Prestige. Hoxe é 16 de novembro, hai 20 anos xustos, os veciños de Muxía despertábanse cun forte cheiro a gas. Moitos pensaron que deixaran o butano aberto e cando se asomaron á praia do Coído comprobaron que estaba todo cheo de algo negro, viscoso, todo cheo de chapapote, desde os columpios dos pequenos hasta as propias pedras da praia estaban cubertas dun espeso fuel cor negro. A mediodía puderon ver a un ministro, ministro de Pesca e Agricultura, despois comisario europeo, despois outra vez ministro de Pesca e Agricultura, Arias Cañete, dicindo que gracias a la acción de las autoridades se había evitado unha catástrofe ecológica. 6 horas despois do despertar dos veciños de Muxía. Os veciños de Muxía xa tiñan unha experiencia en que foran económicos coa verdade con eles, porque o mismo día 14, o día seguinte de que se fendera o casco do Prestige, estaban escoitando pola radio unha entrevista ao delegado do goberno, Arsenio Fernández de Mesa, no que el decía que o barco estaba a 7 millas. E eles chamaron á radio para dicir que o vían, que estaban vendo desde as súas ventás e que non estaba a 7 millas, que estaba a 2 ou a 3 pelexando con remolcadores que non o daban amarrado. A noite anterior, a noite do día 13, a última nota que recibimos os xornalistas decía de "prosiguen las maniobras de remolque del petrolero". Claro, mentira non era. "Prosiguen las maniobras de remolque del petrolero", efectivamente. Había pouco que empezaran, porque tardaron 3 horas mentras negociaba un remolcador contratado polo Estado, negociaba como privado co armador do Prestige, pero non o deron remolcado. Estuveron toda a noite e hasta os 12 do mediodía do día seguinte non o deron amarrado. Esas mismas horas, un avión Roche de Observancia comunicoulle á torre de control de Fisterra que divisaron a mancha de 37 kilómetros por 200 metros, máis ou menos como a autovía de autopista Carballo. Na nota que emitiron 2 horas despois, o que decían é que se habían detectado manchas de hidrocarburo. Quero dicir, a peor xestión con diferencia para min do Prestige foi a xestión da comunicación. Por qué? Bueno, todo o mundo di, bueno, afastar o barco non foi unha boa decisión. Sempre que se toma unha decisión pode ser boa ou mala. O malo desa decisión é que, como sabemos, non foi unha decisión baseada en debates técnicos, non houbo ningún debate. Ás 5 da tarde, o director xeral de Marina Mercante, que foi quen asume a culpa, hai unha grabación que di que textualmente "la orden es alejar el barco hasta que se hunda". Eso 2 horas sin examinar como estaba o barco, sin ver que outras posibilidades había. Eso foi a orden que emitiu ás 5 da tarde, menos de 2 horas despois de que se fendera o barco. O problema é que cando mintes unha vez podes facer dúas cousas. Podes decir "equivoqueime" O problema é que o goberno de Aznar estaba, digamos, tan ensoberbecido na súa maioría absoluta ou no seu carácter de soberbia que consideraron que o problema non existía. E como o problema non existe, non fai falta que se poñan medidas contra el, nin fai falta ir correxindo posteriormente. O único que podían facer era seguir montados nesa bicicleta de mentiras. Se houvese un debate, insisto, podía haber outra decisión ou non. Tan falto de, o sea, a xestión da comunicación era tan mala que ni siquiera tiñan un relato oposto. O relato oposto variou desde "ese barco iba para Gibraltar, a culpa era do Reino Unido", que iba para Gibraltar a recibir ordes, por outro lado, "ese barco grego, ese barco ten bandeira, ten unha empresa, bandeira de Bahamas, ese barco está xestionado por unha empresa liberiana", menos a Suiza, que a carga era dunha empresa rusa, pero con sede en Suiza, menos a Suiza, houbo acusacións para todos. O da bandeira das Bahamas foi tan ridículo que o Ministerio de Asuntos Exteriores español incluso tentou conectar con las Bahamas para interesarse polo barco. Todos sabemos que las Bahamas, como moito, habería unha oficina que compartiría esa xestión e tal. Non entendo, polo tanto, as declaracións dos actuais da xente que daquela tiña responsabilidades e agora máis ou menos son herdeiros deso, dicindo que farían o mesmo. Dicindo que farían o mesmo é un pouco como si Djukic dixera que volvería a tirar o penalti que lle costou unha Liga ao Deportivo polo mismo sitio e coa mesma intensidade. Insisto, despois de demostrado que a solución que adoptaron foi mala tirando a pésima e que calquera outra, pois como moito podía ter suposto sacrificar unha ría, pero non máis, non entendo outra opción que o de "volveremos facer o mesmo", porque siguen insistindo en que ali non había ningún problema. Ali non había ningún problema porque dúas opcións: ou non estaban ben informados ou tanto lles tiña. Eu supoño que tanto lles tiña. Tanto lles tiña porque incluso a opción que tomaron de ningunear o goberno galego, que foi tamén outra opción moi mala para os intereses do goberno Aznar, só podía ter base en que tanto lles tiña o problema. Viñan estar afeitos a que a guerra de Irak levouse adiante pese a ter o 94% da poboación en contra, como lle dixo Tony Blair a Aznar: "Tienes a favor al mismo porcentaje de gente que cree que Elvis está vivo". Todas as mentiras conseguintes, "las playas están esplendorosas", etc., etc., baseábanse en que nós temos o control dos medios de comunicación. Recorden que era cando Aznar fixo un grupo a medida, un grupo mediático a medida, e, polo tanto, a verdad, a realidade é a que nos dictamos. O problema é que esa realidad petou contra a parte de Galicia máis poboada. Que pasaría hoxe? Eu de entón traballaba para a Televisión Española e para El País, co cual tiña, digamos, dúas liñas editoriais distintas. Eu creo que os medios de comunicación en xeral portáronse ben cando Prestige. Portáronse ben cando fixeron información fáctica, é dicir, cando contaban os feitos. Quitaba algún periódico que se dedicou a retratar a xente de Nunca Máis, a Suso de Toro, a Manuel Rivas, a Uxía Senlle, como se si fueran la banda de los cuatro. Quitado algún medio, o resto, con máis ou menos liñas editoriais distintas, portáronse ben. De feito, o primeiro exército que chegou a socorrer, a axudar a Marea Negra foi o belga, e chegaron por carretera. Cando chegou ese a Muxía para poñer unhas cociñas, e non para apañar, para poñer unhas cociñas, iba a mando un brigada de Rianxo, que o home vía que a cousa era moi negra, e eu pregunteille: "Mire, chegan ustedes, máis vale tarde que nunca". El contestou: "Moi ben, non sei se é tarde ou nunca, viñemos cando nos mandaron". E esa resposta me tira tanto no informativo de Galicia como no informativo estatal, no telediario. Apaguei o móvil e cando encendín a mañá seguinte estaba todo cheo de chamadas dun número de Torre España. Ese día tiña guardia en Santiago e viña o xefe da sección de sociedade, que era o que, digamos, me estuvera chamando. Reñeume moito, pero non pasou nada hasta que miro pola porta e vexo a Urdazi entrar pola porta. Non me dixo nada. Quero decir que todo ese conglomerado de mentiras, no fondo eles sabían que tampouco podían facer demasiada presión porque tiñan unha política de comunicación absolutamente nefasta e sin relato ningún. Sin máis relato que o que dixo Ana Botella: "La culpa es del barco". Ben, que pasaría hoxe? Rápidamente. Eu penso que hoxe a polarización dos medios faría que habería medios que dirían que eso non é chopapote, que é chocolate, que nos chegaría un WhatsApp dun cuñado dicindo que Roures mandou naufragar o barco para así ter audiencia, non sei que, e penso que estaríamos máis desasistidos, sobre todo porque aínda despois de 20 anos, aínda hai voces máis ou menos autorizadas ou máis ou menos con alcance que siguen facendo a mesma campaña contra Nunca Máis, que siguen facendo a mesma campaña contra xente, incluso desde posturas teóricamente progresistas, dicindo moito Nunca Máis e hai 16 anos do goberno do PP, cando Nunca Máis o Prestige si foi un cambio, si supuxo un cambio na política. Supuxo que non houbera responsabilidades políticas, que os responsables políticos ascenderan todos, menos Xosé Cuiña, pero sí houbo consecuencias políticas. Galicia non volveu ser a mesma e as medidas de seguridade tampouco volveron ser as mesmas. Todo o mundo, a pregunta é: volvería a pasar algo así? Si pasara algo así, que pasaría? Estaríamos máis defendidos, menos defendidos? Eso eu non o sei. O que sí sei, lo que respecta, digamos, aos periodistas e no que respecta a Nunca Máis, é que habería outro Nunca Máis ou, polo menos, un Nunca Menos. Pois nada.